en unha cousa que se chamaba A Casa das Tres Lúas. Eu facía de Fidalgo, por suposto. Con esta voz non ia facer de poeta, que sale nesa obra tamén, non? Logo Manolo Lourenzo volveu repetir aproximadamente, fixo outra adaptación para o CDG que se chamaba Espectros. Moi ben. Pois, se queres, Xosé Manuel, podes... Sí, adiante. Ben, pois quería e quero comezar a miña intervención dando as grazas aos membros da organización deste congreso por desenvolver un evento destas características nunhas circunstancias tan difíceis para o sector da cultura e para o sector en particular do mundo do teatro no noso país. Son tempos complicados, son tempos complexos e tamén quería dar as grazas, obviamente, ás persoas que estades hoxe aquí nesta palestra, nesta primeira sesión de comunicacións que me toca a min abrir, que me toca a min principiar. A miña intervención versa sobre o teatro de Otero Pedrallo e, en particular, sobre as características da lingua de Otero Pedrallo. Quería focar, xa que o texto está dispoñível para a xente que o quiser consultar na página web do Congreso, quería centrar a miña intervención en apenas uns cantos aspectos desa lingua de Otero Pedrallo, desa obra dramática de Otero Pedrallo e tamén, obviamente, do momento en que don Ramón comeza a escribir. E entón, o texto está estruturado en diversas partes, en diversas seccións. Unha primeira fala da lingua na época das Irmandades da Fala, unha outra ocúpase de focar o interese na produción dramática de Otero Pedrallo e hai outra que se encarrega de ver cais son os trazos, cales son as características máis relevantes desa escrita de don Ramón Otero Pedrallo. Entón, a primeira idea que quería colocar aquí é que a lingua literaria de don Ramón Otero Pedrallo pasa por ser unha das máis vizosas de toda a literatura galega contemporánea. É unha afirmación que se leva xa repetido en moitísimos foros, en moitísimas publicacións, e non está de máis, a meu ver, comezar esta miña intervención salientando máis unha vez esa característica da linguaxe literaria de don Ramón Otero Pedrallo. É unha lingua totalmente vizosa, viva, plástica, que se mantivo polo que pudemos estudar e polo que pudemos concluir noutros traballos que se mantivo máis ou menos fiel a un modelo de galego literario desde os momentos en que comeza a súa copiosa produción literaria nos anos 20 do século pasado, por tanto hai 100 anos, até finais da súa vida no ano 1976. En todo ese tempo, prácticamente, o modelo literario de Ramón Otero Pedrallo se mantivo alicerzado sobre unha serie de elementos que se poderían definir resumidamente do modo seguinte. En primeiro lugar, pois unha conexión moi profunda coa fala popular, coa lingua oral dos labregos e das labregas, que lle serve en moitísimos casos de estímulo para crear novas palabras ou para inventar expresións produto da súa valía literaria. Estou pensando, por exemplo, nunha fermosísima palabra que aparece nun texto de Ramón Otero Pedrallo que é abrileiro, a palabra abrileira. Hoxe en día, quizáis, poderíamos utilizar a forma primaveral, máis neutra. Mais uns pensamentos abrileiros, un sorriso abrileiro, desde logo, ten moita máis connotación, ten moita máis carga afectiva e expresiva que a simple palabra, tal vez, primaveral. Por outro lado, nesa linguaxe literaria de Ramón Otero Pedrallo, conflúe tamén a parte dese respecto e esa atención á lingua popular, conflúe tamén unha atención moi interesante
a ese galego antigo, a ese galego medieval, a ese galego que estaba en documentos notariais, en obras literarias, que comezara a se descubrir no século XIX, en final do século XIX, e que serviu como estímulo para moitos escritores e moitas escritoras, porque a partir dese momento a xente tiña xa un recurso de ampliación vocabular, de recuperación vocabular e de dignificación da lingua e da literatura feita en galego que remontaba, cando menos, a moitos séculos atrás. O galego xa non era un produto inventado, xa non era un dialecto, xa non era unha variedade corrupta do español se falar en Galiza, xa non era un español mal falado con influencia de algunhas palabras e frases portuguesas, como decía Paula Mellado no século XIX, mais xa era unha lingua que contaba detrás cunha poderosísima literatura medieval. E, aparte desta digamos, viraxe cara a ese galego medieval, grazas ao cal, pois, hoxe en día usamos normalmente na nosa lingua formas como concello, ou como Galiza, ou como galego, aparte dese galego medieval que foi amplamente utilizado polos membros da xeración Nós, das Irmandades da Fala, do Seminario de Estudos Galegos e tamén, obviamente, por Ramón Otero Pedrallo, pois, para alén dese galego antigo, tamén hai unha componente moi interesante na linguaxe literaria de Don Ramón que é a conexión con ese outro galego máis internacional chamado portugués. Grazas tamén ao portugués, e tamén en parte, grazas a ese galego medieval, Otero Pedrallo e os seus compañeiros de xeración van incluindo, van utilizando nas súas obras literarias léxico, expresións, mesmo construccións sintácticas, solucións morfolóxicas propias de outros estadios da lingua e tamén propias da obra escrita en portugués por autores portugueses durante moitísimo tempo. Entón, son estes elementos tres componentes fundamentais na escrita de don Ramón Otero Pedrallo e dos seus coetáneos de xeración. Mas tamén hai unha componente moi interesante que non deixa de ser relevante a parte destas tres que dixen. Hoxe en día, por exemplo, é normal no discurso público galego empregarmos palabras como eido, palabras como vencellar, palabras como ceibe, palabras como espallar e outras moitas, non? Son palabras que teñen unha connotación moi ampla, teñen unha utilización moi ampla, son amplamente empregadas, por tanto, máis que en orixe eran palabras do mundo rural, tiñen unha significación moito máis concreta, moito máis, digamos, precisa. Entón, hai un artigo que se publicou en Nós e que foi o discurso de Antonio Losada Dieguez no Seminario de Estudos Galegos en que se recomenda que os autores, as autoras da altura utilicen o galego popular, o galego tradicional, e que as palabras, o léxico, lle dean novas utilizacións, que lle dean novos espazos de uso. Isto conseguiuse mediante unha ampliación vocabular, mas tamén dentro deses vocábulos cunha ampliación semántica que fai que palabras como eido, que significaba en orixe campo, un campo para traballar, un campo para labrar, pasou a significar ámbito ou campo. E un vencello, que era unha corda feita para unir ou vencellar, para atar, feita con coiro ou feita con diversos elementos naturais, pasou a significar tamén vínculo. Unha palabra como espallar e outras, que en orixe significaba andar coa palla nos labores do campo, andar estendendo a palla nos labores do campo, pasou a significar estender ou expandir. E hoxe en día, infelizmente, observamos como a COVID-19 se espalla ou se estende, non? Ou tamén palabras como ceibe ou ceibar, que en orixe era libertar o gando, era simplemente iso, pasou a significar máis cousas, pasou a ter unha semántica máis ampla, e hoxe en día, aspiramos ou aspiran persoas a ter un país ceibe ou a estar ceibos doutras ataduras. Entón, son estes elementos, estes 3+1 que dixen, os que caracterizan a obra literaria de don Ramón Otero Pedrallo. E tamén caracterizan, obviamente, os seus textos dramáticos. Tamén se ten dito en ocasións que Otero Pedrallo
pois dedicouse á súa produción literaria, movido polas circunstancias, movido polo contexto, que era necesario elaborar obras teatrais. Mesmo hai unha carta que escribe Otero Pedrallo, penso que a Pancho Pillado e Lourenzo, non sei que di, eu de teatro sei pouco, mas o que temos que aquí que interpretar é unha modestia do intelectual de Trasalba, porque ele de teatro sabía moito, como sabía moito de todo aquilo en que se enveredaba. Entón, a produción dramática do Otero tamén está caracterizada por ese tipo de lingua, por esta linguaxe literaria que se mantivo desde os inicios do século XX, cando ele comeza a escribir, até os anos finais da súa vida. Podemos pensar se produciron, de feito, pois, mudanzas nesa inxente produción dramática, ou nesa copiosa obra literaria que abranxeu todos os séculos, todos os xéneros, perdón, non todos os séculos. Abranxeu o teatro, o ensaio, a poesía, a oratoria, a narrativa curta, a narrativa máis desenvolvida. Entón, casi non houbo un xénero literario en que Otero non fose un autor destacado. E tamén, obviamente, foi autor destacado no teatro. Se collésemos tres textos de tres épocas diferentes da escrita dramática de Otero Pedrallo, poderíamos observar que estas características que dixen antes se manteñen, pois, prácticamente na súa esencia, desde aqueles textos iniciais escritos nos anos 20 até finais da súa vida, xa no solpor da súa vida. O contexto en que Otero Pedrallo comeza a escribir está, obviamente, imbuído, está alicerzado ou esteado polo contexto cultural que significan as Irmandades da Fala, coa súa reivindicación constante, a súa dignificación, a súa procura da dignificación do galego. Está tamén marcado pola xeración Nós, evidentemente. De feito, Otero, como sabemos, foi un dos grandes partícipes dese grupo de intelectuais que dignificou a escrita literaria, que anovou a escrita literaria, dedicándose pois, ao teatro, tamén ao ensaio, tamén á novela. Está tamén marcada polo Seminario de Estudos Galegos. Está marcada por unha época en que, cando Otero Pedrallo comeza a escribir, despois de reparar na importancia que ten a lingua galega, despois como Adrián Solovio, reparar na relevancia que ten ser membro dun país para ser realmente internacional, para ser realmente cosmopolita, comeza a escribir nun contexto en que non hai prácticamente estudos ou non hai gramáticas fiáveis. Nos anos 20, a gramática de Saco Arce xa ficaba lonxe, era do século XIX, e, alén diso, cando se publica en 1868, non foi, como a todas as gramáticas da súa época, non foi unha gramática coñecida. Eu ben sei que as gramáticas non son bestsellers, non? Ben, mas o caso que nas obras do século XIX dedicadas ás características lexicais ou gramaticais da lingua, pois tamén se produciu que foron coñecidas, evidentemente, máis por grupos moi reducidos de persoas interesadas neses temas. No século XX, coas Irmandades da Fala, dáse unha nova proxección desa necesidade de ter estudos gramaticais e aparecen os estudos de Lucris Freire, de R.A., que é Ramón Alvariño, pseudónimo de Leandro Carrero Varellos, de Santiago Gómez, de Cocero Freijomil, e todos eles pois, asentan as bases dunha necesidade dun modelo lingüístico, dun modelo para que o galego tivese unha referencia culta. Cando Otero comeza a escribir, non hai ese modelo, hoxe temos un estándar, mas na altura non existe ese modelo, non existe esa norma referencial. Por tanto, cada autor, cada autora, escribía como mellor podía, como mellor sabía, e baseándose tamén nas obras doutros escritores e escritoras. A época esta, por tanto, en que Otero comeza a súa produción literaria, ten eses trazos e tamén ten unha característica, e é que nesta época comeza a sentirse, comeza a ver as primeiras formulacións reais de tentativas de uniformizar un pouco o galego literario. No século XIX hai unha eclosión chamada Resurdimento e cada quen escribe como pode, como sabe.
No momento, na altura en que Otero escribe, comeza a haber tamén as primeiras tentativas. Aí temos pois, esa tentativa do Seminario de Estudos Galegos de as normas de unificar bases para a Unidade Lingüística do Galego. Esa tentativa de marcar unhas pautas para que todo o mundo escribise máis ou menos cunhas mesmas ou parecidas indicacións. Neste contexto, podemos falar de que hai, a priori, así, a grandes trazos, dúas orientacións para a escrita en galego. Unha escrita máis foneticista, que era chamada por Ludwig Freire a tradicional, que viña xa pois, do século XIX, coincidía basicamente coa ortografía do español, con algunha pequena adaptación, e unha liña un pouco máis etimoloxista, ou unha liña un pouco máis culta, un pouco máis virada cara ao pasado. Era a liña que defendeu nesta época Viqueira, que é herdeira tamén do que defendían no século XIX os persoeiros como de la Iglesia ou Pondal ou Valladares, cando defendían que había que escribir galego como se escribían outras linguas románicas. E tamén nesta altura hai unha postura máis minoritaria que a de Ribalta, que escribe no seu libro de consagración con K, que é unha postura totalmente aínda máis foneticista que a primeira. Entón, neste contexto, cando para alén de ortografías, para alén de tendencias gráficas, cando Otero comeza a escribir, non existe unha referencia modelar. E Otero tamén é partícipe e ilustra moi ben como esa referencia modelar se vai ensaiando e se vai tamén construindo, como se vai pouco a pouco elaborando. Se pensásemos, cando se fala hoxe en día de variantes que se chaman comumente populares, dialectais ou locais, eu penso que hai que ter moito tino cando se fala de que Otero escribía con formas dialectais ou que os autores escribían, os coetáneos escribían con formas locais ou dialectais, porque a noción de dialectal, popular, vulgar, existe no momento en que temos unha variedade estándar, unha variedade padrón. Non habendo esa variedade, esa referencia, nocións desa natureza son moi perigosas. Cando se di, por exemplo, que Lamas, uns anos antes, no século XIX, que Lamas escribía con dialectalismos de Ourense, quizás o que fose dialectal para él non era o seu modo de escribir, quizás fose o que empregaba, por exemplo, Rosalía, que tiña outro modelo de galego máis vinculado á faixa occidental do país. Entón, cando ás veces hoxe en día se comenta que os autores da xeración nos, das Irmandades da Fala, Otero Pedrallo, Risco Cuevillas, usaban formas dialectais, pois hai que ter un pouco de cuidado e explicar ben que quizás o que para eles era dialectal non fose aquel uso que empregaba. Mas en Otero dicía que comeza xa a verse unha constante na súa linguaxe literaria desde os primeiros textos até os finais, comeza a verse tamén unha tentativa de explorar, de investigar ou de experimentar con novas formas que a él, en orixe, pois quizás lle fosen alleas polo seu modelo de galego máis próximo a esa realidade rural de Trasalba de Ourense. Hai un artigo, hai unha entrevista que concede Otero a Freixanes, está publicada, penso, en unha dúcia de galegos, e di que a súa aboa, a dona do Pazo de cima de Vila de Trasalba, falaba un galego antigo e fermosísimo. Me parece unha referencia moi fermosa tamén, vaya redundancia, para referir a ese galego que falaba a súa aboa ou esa antepasada. Pois, nese galego que di Otero Pedrallo, que falaba a súa aboa, que tamén el soubo aproveitar e que transparece nas súas obras literarias, aparece, xunto a ese modelo de galego máis rural, máis ourensán, aparecen solucións que son da faixa oriental do país, da faixa central ou da faixa occidental. Porque estamos nun momento, insisto, de experimentación de usos de formas de diversas partes do territorio e tamén de usos que fan outros autores ou outras autores. A influencia de Rosalía xa se deixaba notar en autores mesmo xa do século XIX como Armada Teixeiro, que era da zona de Ortigueira, do Ortegal, usa unhas solucións morfolóxicas que son totalmente alleas á súa lingua oral, á súa zona de procedencia, e non é de extrañar que se basease, en moitos casos,
nas obras literarias de Rosalía, dada a súa devoción por esta poeta. Pois tamén nesta época observamos como Otero, nos seus textos dramáticos, noutra sorte de textos, vai desenvolvendo, vai incorporando solucións e vai traballando con léxico, con expresións que en orixe non eran as que el podería empregar. Estamos tamén nun momento en que se coñece, do punto de vista filolóxico, porque os autores, as autoras, tentan empregar aquilo que é máis diferencial a respecto do español. Estamos nunha época que se chama enxebrista ou diferencialista. Entón, todo aquilo que ten un punto de diverxencia co español é conscientemente empregado. Se hai dúas palabras e unha delas coincide por historia coa forma do español, a máis utilizada vai ser aquela que non coincida. Se hai dúas expresións sintácticas ou dúas construcións morfosintácticas que unha delas coincide por historia, porque son linguas románicas as dúas, co español vai ser empregada aquela que non teña esa sospeita de provir da lingua do Estado. Se hai unha significación que ten unha palabra que se pode forzar para que non coincida coa outra palabra que coincide co español, pois tamén se vai utilizar. Estou a pensar, por exemplo, en léxico como que emprega Otero Pedrallo nas súas obras dramáticas e non só, como rubir, que rubir orixe é subir con dificultade, agatuñar, pois prácticamente na obra de Otero o verbo que máis se documenta para elevarse é rubir, case nunca subir. Estou tamén a pensar en léxico diferencial, tipo bagua, lágrima, obviamente o primeiro bagua é moito máis, case non ten sospeita nenhuma, por certo, de ser coincidente co español, emprégase bagua. De entre formas como ouvir, que é típica do Ourense, oír, máis ampla, de máis territorio, emprégase conscientemente ouvir. E tamén Otero, como antes dixen, ten unha capacidade sorprendente para xerar novos elementos lexicais, xerar novas palabras por necesidades expresivas ou porque, en algúns casos, non gosta de que coincidan formalmente tamén co español. Un verbo fermosísimo que eu tiño empregado e que o aprendín de Otero é, por exemplo, o verbo decembrar, que cando algo está decembrando, algo está concluindo, algo está acabando, non? Claro, posiblemente, cando decembre a miña intervención non sexa o verbo máis adecuado para empregar, mas nun contexto literario eu penso que debe ter total entrada ese léxico, esta palabra de Otero Pedrallo, como tamén outra que é da súa propia colleita, que é aplausar. Aplaudir non é tan recomendável porque coincide con outras linguas, entón, de aplauso, aplausar. E de enxoito, que como é diferente do español, aparece enxoitar. E como estas expresións, poderíamos citar aquí moitísimas máis. Tal vez non habería que facer unha pequena intervención sobre a linguaxe do Otero, mas un congreso inteiro sobre a linguaxe do Otero, porque é un océano inmenso en que cabe toda a plástica da lingua galega nas súas diversas vertentes. Nesta época, estamos falando, por tanto, destes inicios do século XX, Otero vai ser unha das persoas máis representativas dese modelo de lingua, de estar continuamente a experimentar, estar continuamente a traballar. Ás veces tamén, certo é, esa vontade de se diferenciar do español só porque as dúas linguas coinciden por evolución histórica, levouno a incorrer no que hoxe se poderían chamar formas coloquiais, vulgares ou populares. E tamén o levou a, digamos, usar ou empregar formas que non existen na lingua galega, mas que el adaptounas porque coincidían coa lingua española, adaptounas, mudounas un pouco segundo o que el podería considerar. Estou lembrando agora, por exemplo, do texto da Traxicomedia da Noite dos Santos, cando aparece sempre a forma americán ou armoricán. Claro, a forma
sabemos de forma estándar é americano, armoricano, etc. Sabémoslo hoxe, que temos unha grande produción científica en gramáticas e en léxico pro galego, mas na altura non había. Entón, o que fai Otero nestes casos é aplicar esquemas e parámetros lingüísticos doutros pares de palabras que si teñen esas equivalencias. Entón, todo ese caudal, esa torrente, ese manancial léxico que significa pois, a lingua de Otero Pedrallo, simboliza moi ben durante este proceso de procura de elementos lexicais e lingüísticos diferentes, ese proceso de elevar unha lingua oral, unha lingua vinculada moito ao mundo rural, elevala a outros destinos literarios. O teatro foi un deles, a prosa foi outro deles, o ensaio foi outro deles, e en todas estes camiños que percorreu Otero Pedrallo, apreciase sempre esa mesma vontade e esa mesma plasticidade que ten a lingua. Por iso, hoxe en día, cada vez é certo que se practica menos, mas por iso hoxe en día non podo máis que ficar un pouco triste cando vexo que se collen os clásicos do século XX ou século XIX e son adaptados á norma actual porque aquelas persoas, é certo, non sabían escribir, eran persoas que non coñecían o galego, eran persoas que non tiñan moita vontade de escribir en galego. Non? Entón, todas estas obras que hoxe en día pois, son clásicos da literatura galega, que teñen aí ese potencial lexical, gramatical, morfolóxico, etc., que dan pé pois, desa fusión que se verifica en Otero entre a linguaxe oral popular, a influencia do portugués, a conexión coa lingua medieval, a conexión con outros autores, a constante procura de elementos diferenciadores, de elementos capaces de elevar en ese galego a unha lingua literaria, porque tamén este foi un debate que houve no século XIX e que se proxectou no XX. Se o galego realmente servía para expresar cousas que non fosen, evidentemente, temáticas rurais ou temáticas máis vinculadas ao mundo tradicional. Hai unha referencia moi explícita no Pé das Burgas de Francisco de Nova cando di que unha temática que non sexa estritamente rural, que non sexa estritamente vinculada a eses elementos tradicionais, tamén pode ser unha temática galega. E o que fixeron os autores de nós, da xeración, nós, nas Irmandades da Fala, no teatro e tamén na literatura con outros xéneros foi dotaren de recursos expresivos unha lingua até ese momento que estaba moi precisada deles. Aquí eu non son especialista en teatro, mas sei que hai xente que pensa que quizáis un dos grandes méritos que ten a linguaxe do Otero é justamente esa plasticidade e esa vizosidade capaz de vincular pois, temáticas rurais, temáticas como o tema da lagarada, coa sensual cultura do viño, cunha expresión e cunha modernidade, un caixamento moito máis desenvolvido que o que se viña facendo nesa época. Otero tamén tentaba co teatro facer un teatro moito máis europeo, moito máis a altura do que se facía noutros países que non fosen este. E tamén coa lingua, con esa combinación de elementos populares, elementos non populares, de temáticas non estritamente reducibles a cuestións rurais ou tradicionais, penso que o logrou, penso que o conseguiu. De feito, o seu teatro de máscaras é unha referencia absoluta para moitas persoas que se dedican hoxe en día ao teatro pola influencia que tivo noutros creadores da arte dramática. Vou ficar por aquí porque penso que estou no límite. Non quería roubar máis tempo aos meus colegas de mesa. Conclúo ou decembro estas palabras dando as grazas novamente aos organizadores do Congreso, ao público, e tamén pois, agradecendo a oportunidade de falar pois, da vizosidade que ten esa lingua de Otero Pedrallo. Máis nada, moito obrigado.
fascinante, absolutamente fascinante, digamos que a ferramenta que no teatro é fundamental, a lingua, para nós é fundamental, de repente todas estas reflexións que moven por dentro e invitan a seguir reflexionando. Fantástico, e eu creo que magistralmente exposto, por suposto. Gracias, moitas grazas a ti. Bueno, e agora resulta que, seguindo con Otero Pedrallo, chegamos á Lagarada. A Lagarada tamén é unha bella coñecida do teatro galego porque foi posta en escena no ano 91, creo recordar, na propia Trasalba, ali foi a posta. Non? Bueno, pois agora está con nós Carme Fernández Pérez San Julián, que se pregunta que fai un arqueólogo en escena. Unha lectura da Lagarada de don Ramón Otero Pedrallo. Cando queiras, Carme. Vou cinxirme o papel porque tiña medo de pasarme do tempo, entón, acompañando a presentación vou ir lendo. Non é o mellor, mas tedes que desculpar. Entón, vou... Que lío, microfone... É demasiado para mí, non podo. Teño algún problema con isto? Non se escoita, non se escoita. Ai, non podo, entón. Bueno, vamos a ver. Ben, entón. A ver, agora, estamos. Ben, isto é un lío. Vou facer unha pequena introdución falando da Lagarada no contexto do teatro, da renovación do teatro de principios do século XX. Procurarei ir rápido nesta parte porque non me parece o sustancial da miña comunicación, mas necesitaba explicalo. E logo voume centrar xa nesta parte que creo que ten a ver coa miña lectura propia, que vou facer unhas cantas reflexións da Lagarada en relación co Seminario de Estudos Galegos e os debates intelectuais, os debates entre novos e vellos, non, que, por exemplo, que se desenvolven no principio do século XX. E aí creo que un punto no que quero pararme un momentiño, que espero que lles interese, é a reflexión sobre un certo diálogo intertextual, un certo diálogo que eu percibo entre a Fiestra Baldeira e a Lagarada. Non? E despois, pois, teño uns apuntamentos para unhas conclusións que espero que lles resulten de interés. Entón, como é ben sabido, a Lagarada, publicada en 1929, foi definida no seu día por Carballo Calero como unha traxedia rural de fondo dionisíaco ou máis recentemente por Laura Tato como un drama rural. E certamente podemos concordar en boa medida con estas afirmacións, posto que tanto a ambientación como os personaxes que protagonizan a obra remiten para un mundo labrego. Na primeira, xa didascalia, que aí recollo, indícase o espazo xeral en que se vai desenvolver a obra. Desenrólase na Ribeira do Miño, no tempo da vendima, en calquera parroquia entre os Peares e Filgueira, lonxe de Ourense e Ribadavia. E tamén unha interesante referencia temporal, a acción no século XX, con grandes anacos doutros siglos que cobren co mantelo dunha antigüidade relativa ás cousas de hoxe, o que deixa entrever desde o propio inicio do texto que non nos imos enfrontar a unha obra que se mova nas liñas do realismo. Como é sabido, o núcleo de acción dramática é o seguinte: o señor Vences de Alén, un labrego que aparece caracterizado como un vellote rexo, duro, rico, aínda vedraio, sangre quente, pouta fera para a ganancia, desexa unha moza, Basilisa, que se deixa querer á espera de poder obter a herdanza do vello. Esta posibilidade frústrase e ela, como vinganza, persuade Delmiro, un mozo tamén... Perdón, que me parece que me pasei... Perdonade. Un mozo... É que non dou feito, non vexo ben. Esta persoa de Delmiro para asasinar o señor Vences, como sabedes. Así, cando o señor Vences nun exercicio de fanfarronice entra na grande pipa de viño para limpar, vai ser Delmiro quen empurre a cuba e execute o plano trazado. Foxen os dous, máis lonxe de ficaren xuntos, como se podía agardar, o mozo dille a Basilisa que non quere continuar con ela, xa que non se precisan mutuamente. Convida así para que marche só á cidade para facer a súa
súa vida, tal vez para se dedicar á prostitución, o tempo que el se declara decidido a se converter nun lobo para os homes, disposto a vingar os desprezos sufridos ao longo da súa vida do modo máis despiadado. Por tanto, a liña central non é amorosa, é violencia, intereses contrapostos, luxuria, poder, corpo de desexo como instrumento para fuxir da pobreza. Por tanto, hai unha centralidade clara aquí dos problemas económicos, como xa indicou no seu día Eulogio Ruiz Valian Xobín nun artigo. En paralelo, que aí agora por aquí tal, atopamos outra liña de acción que xira arredor da personaxe da señora María, alcumada Bubela, a dona da casa, completamente relegada e desprezada polo seu home, máis que na diéxese dramática, desenvolve un papel protagonista. Di Carballo, escura e eivada sibila que está no centro da interpretación mítica da obra como profanación da tradición. Ela, que nos é presentada desde o inicio como unha muller analfabeta, é dona dun saber ancestral que, entre outras manifestacións, se revela nas bellas historias que conta o arqueólogo e na descripción dos espazos onde nos resulta doado recoñecer os vestixios dun castro ou dunha mámoa. O tempo manifesta intuicións e medos inexplicáveis, e así na escena terceira do acto segundo, cando o arqueólogo chega ao velorio, sírvenos para comprender cal é o criterio estético que guía a creación oteriana, orientado na busca dunha linguaxe teatral anovadora, afastada da que asenta no modelo canónico do teatro realista. Esta opción, coincidente coa de outros autores europeos na altura, e tamén, creo, con claros puntos de contacto co Valle Inclán das comedias bárbaras, leva a construción dun tipo de discurso teatral que, como del, foi considerado no seu tempo como irrepresentável e de difícil encenación até tampouco non hai tantos anos. En fin, volvendo no medio daquela historia de desexo, intereses e morte situada nun escenario rural, o autor de Trasalba é quen de inserir unha liña temática diferente, posto a través dos, como lembrarán moitas das persoas que viron a obra, a través dos depoimentos formulados polos obxetos personificados que funcionan como unha sorte de coro, a pipa de Carballo, a alquitara, ou a imaxe da sombra do arrieiro. A través disto presentase un tipo de discurso repetido moitas veces ao longo da obra de Otero, tanto na narrativa como no ensaio, de vocación, e aquí non é este o punto desta comunicación, pero quero decir non sempre saudosa do pasado, fronte a un presente no que se están a consolidar outro tipo de relacións económicas. Do mesmo modo que a través das historias míticas trasladadas pola señora María e pola aparición das fadas do monte, xa ben dixo Carballo de claras resonancias espirianas, que introducen referentes mitolóxicos ou máxicos. Tórnase obvio, pois, que a lagarada, por máis que remita para temas populares non tan diverxentes doutros que se podían ver nas pezas galegas precedentes ou mesmo vixentes na altura, introduce un discurso teatral claramente diferenciado na liña do proxecto de renovación do teatro galego que propugnaran as Irmandades da Fala, como xa moi ben dixo, estudou a profesora Laura Tato Fontaíña, e cunha aposta decidida pola estética simbolista. O interese polo fenómeno dramático unha constante naqueles anos, especialmente no que ten a ver coa ampliación do repertorio disponível. Como é sabido, entre a elite intelectual galeguista hai unha vontade expresa de romper a vinculación entre mundo rural, trasladando, como se sabe, a escena a outros ambientes, clase media, urbanos, etc., na procura dun público burgués. As revistas e os xornais da época proporcionan múltiplos artigos de reflexión centrados na necesidade de revisión dos temas e das formas ata aquel momento desenvolvidos polo teatro galego, a ambientación rural, a estética realista, as personaxes estereotipadas, todas estas cousas. E neses artigos insistentemente deféndese a necesidade de renovación, novas formas, novos temas, incorporación de estéticas innovadoras e mesmo, digamos, opción pola construción dunha obra de arte total, síntese de todas as artes. En calquer caso, e isto vese nesta obra, a vontade renovadora evidénciase tamén a través da introdución de outros temas e referentes como son os elementos da tradición clásica, que é algo no que creo que non se ten insistido suficientemente, e que tal como se pode ver na obra que aquí se analiza, dotan a historia, en principio de tema rural, dunhas resonancias cultas e dunha densidade dramática altamente complexa. Sobre isto algo comentou o profesor Carballo Calero cando mencionaba ese paralelismo entre as personaxes de Penteo, o arqueólogo, Ágabe, Bubela, mas non o pode dar.
En fin, acabando con isto, parece pertinente salientar que, por máis que estas referencias fosen apenas parcialmente decodificáveis polo público que podía asistir ás representacións do teatro galego de altura, é claro que habrían outras lecturas e outros ecos ao público máis formado que xa reclamaba outras formas máis elaboradas de discurso teatral. E é xustamente ese sector de público o que protagoniza os debates que teñen lugar na prensa, na nosa terra, no Pueblo Gallego ou nas revistas literarias en torno do modelo de desenvolver. Unha élite intelectual que centra a súa reflexión na necesidade de utilizar este xénero para chegar a un público amplo e ao mesmo tempo tamén que senta a necesidade de producir textos adaptados aos seus gostos e hábitos culturais, moito distantes do teatro galego que na altura era considerado popular. É neste marco onde se van editar algunhas pezas de marcado carácter intelectual, o Bufón del Rei, a Fiestra Baldeira de Rafael Dieste ou esta mesma que nos ocupa, que evidencian o peso da formación dos seus autores, casi sempre universitaria, das súas lecturas clásicas e modernas e dos seus gostos culturais. Ben, entón, é neste contexto de ambientación rural, mas tamén de recreación de elementos clásicos tomados da traxedia grega, máis nomeadamente das vacantes de Eurípides, ainda que non só, de incorporación de algúns elementos fantásticos, en este contexto onde non deixa de resultar un tanto sorprendente non a irrupción dun arqueólogo en escena. Unha irrupción, por outra parte, brillante, non escénicamente, como ben saben que logo insistiremos nisto, non? Eu non sei, honestamente, non sei, se Otero leu algún fragmento da Lagarada nalgunha das festas da prosa galega organizada no Seminario de Estudos Galegos. Mas para min resulta evidente a conexión desta peza coas prácticas e os discursos que ali se propuña. Por unha parte, a introdución deste mundo grego, culto no seu estudo e coñecemento, a vez que popular na súa orixe, pode acaer moi ben para unha obra de teatro lida no marco dunha institución universitaria que se caracterizaba pola declarada vontade de estudo da cultura popular desde uns principios de rigor académico e científico. Non podemos obviar tampouco que debaixo desta escolla de incorporar ao palco galego o repertorio clásico entrelazado co universo popular, para alén de por de relevo a aposta pola ampliación do repertorio, da que xa se falou, subxace unha clara vontade de levar o mundo popular galego, neste caso o pobo como epónimo de Galiza, a mesma categoría de materia mitificável. Isto é un proceso de dignificación. Por outra parte, obviamente a personaxe do arqueólogo, o seu labor de pesquisa no castro e o achado do vaso campaniforme establece unha ligazón inmediata coas liñas de pensamento que orientaban algúns dos proxectos de investigación que se desenvolvían na Galiza no tempo da escrita da obra, nomeadamente os dirixidos desde o Seminario de Estudos Galegos. O arqueólogo, esa figura extraña no conxunto das personaxes da obra, chega á aldea co propósito de esculcar no monte a procura dunha cultura orixinal e no proceso de procura de información escoita, abraiado, as historias da señora María, mestura de lendas con restos de vellas crenzas subsumidas no misterio e tal. Resulta bastante evidente que a través da figura do estudoso se proxetan de modo implícito algunhas das liñas do pensamento de Otero, nomeadamente aquelas que teñen moito a ver ca introducción de discursos formativos, ideolóxicos, tan propios de toda esta etapa da nosa historia literaria, pero tan frecuentes en especial en Otero. Por exemplo, a pertinencia do coñecemento científico, da aproximación analítica ao mundo mítico que debe ir acompañado necesariamente dun bo coñecemento da cultura propia, ou a necesidade de actualización da historia no presente do público, isto é, no principio do século XX, que desconecía por completo, e a difícil transacción entre o mítico e o real histórico. Como en moitos outros casos, Otero reproduce este discurso noutros textos diferentes, en ensaio, en artigos de prensa, neste caso, onde desenvolve esta idea de maneira, ou seja, un pouco en paralelo. Non? Agora non me quero parar moito, proxecto aquí os textos, mas despois o poderán ler. Son artigos contemporáneos da escrita da obra, publicados en Vida Gallega, onde insiste nisto, non? O tema é a mámoa, o castro, non? Un pouco reproduce este mesmo discurso ideolóxico, non? Ben, máis, entón, relación co seminario e con estes discursos. Mas, en calquer caso, non podemos deixar de sinalar a relevancia significativa da impactante entrada en escena do arqueólogo coa peza arqueolóxica.
El, que representa a procura do coñecemento científico e das orixes, isto é, o mundo racional, entra no momento en que a traxedia está no punto álxido, co pranto e a imprecación da bubela. Portando o vaso, isto é, coa proba material da existencia do pasado prehistórico. Aliás, ese vaso campaniforme, lembremos destruído no final, posúe unhas poderosas resonancias míticas, pois a súa presenza evoca aquel mundo de crenzas de fundo panteísta que, segundo Otero, están profundamente asentadas no mundo cultural galego e mantidas sob os cultos cristiáns que tamén representan o sagrado. Un mundo de crenzas sumido xa na altura da escrita da obra nun proceso de transformación irreversible, mas que para Otero continúa a ser unha das bases esenciais que sustentan o conxunto de referentes culturais e simbólicos a partir dos cales será posible construir, tanto no plano ideolóxico como no estritamente literario, un discurso de carácter identitario para Galiza. Non? Por outra parte, coloco o texto sin poderme parar moito, mas esa é a escena terceira do acto segundo. Non? Por outra parte, coido que e xa entro no asunto da relación coa fiestra, non? Coido que é relevante sinalar o diálogo que esta obra establece con outra un pouco anterior e esta sí presentada como traballo de entrada no seminario, o 22 de xaneiro de 1927. Estamos a falar da Fiestra Baldeira de Dieste. Paréceme moi interesante reflexionar sobre o moi diferente papel e recoñecemento que teñen o pintor Antonio e o estudiante Noriega, que implícitamente parece ser un afeizoado ou un interesado pola etnografía na obra de Dieste, fronte ao noso arqueólogo. A obra de teatro de Dieste outorga un papel protagonista aos mozos con capital escolar. Estamos ante unhas personaxes provistas de autoridade cultural que obteñen o recoñecemento das outras personaxes debido á súa cultura ou educación, algo que os sitúa nun plano superior, e pola constatación de todo o resto das personaxes da supremacía dese capital cultural e, consecuentemente, que aceptan con docilidade o seu criterio. Esta idea non é miña, esta leitura da tal, sino que é de Alberte Allegue, non? Un interesante investigador tamén vinculado ao noso grupo Illa, porque non o dixen antes, mas o grupo Illa é un grupo moi confesionalmente oteriano, non? Somos moitas as persoas encántanos, este home tamén traballou sobre pelerinaxes do Otero Pedrallo, non? Ben, entón, esta idea da fiestra collo ya prestada, non? Estas mesmas ideas de Dieste, non? Estas mesmas ideas son as que o propio Dieste desenvolve en numerosos artigos publicados no xornal El Pueblo Gallego entre 26 e 27, onde vai expondo o seu ideario estético, especialmente interesante, pero que aquí nos ocupa en relación na reflexión sobre o papel das minorías, a súa influencia no pobo, e especialmente tamén centrada no debate no modelo teatral e o papel dos mozos universitarios como minoría reitora. Como se indicou Alberte Allegue, a lectura conxunta dos textos de Dieste permite entender mellor a disputa entre novos e vellos que se desenvolveu na década de 20 do pasado século e na que Otero tamén interveu levemente nalgún momento. Pois ben, parécenos que a introdución na lagarada da personaxe que nos ocupa pode ser lida xustamente nesta clave. En primeiro lugar, compre lembrar que a posición do arqueólogo xa desde o inicio semella moito menos sólida, un recoñecemento relativo da utilidade ou do interese do seu traballo por parte do mundo popular que o recibe. Mesmo poderíamos lembrar o modo levemente irónico con que se nos presenta na súa primeira intervención na conversa co señor Vences. Dille, que xa non a coloquei aquí, di o arqueólogo: xa sabe que eu toleo por atopar cousas vellas. Mire, aquí debeu frolecer unha cultura orixinal quizais. Teño pensado que a opinión de Xul ten en col do poema de Avieno, di a acotación, dándose conta de que vai por mal camiño. Ponse roxo. Nada, pois eu pídolle permiso e ademais que me chame e axuste dos vos cavadores. Fixadevos, hai unha certa ironía. No momento da súa reaparición, ninguén presta atención ao anuncio do importante achado, lembrado o vaso, senón que é expulsado violentamente dese mundo sen ningún tipo de recoñecemento do seu labor. O vaso cae, fica destruído e, se volvemos atrás... vale, que ben o fixen. Bueno, perdonade, non podemos, que fixen aquí? Borrei. En fin, se volvemos atrás a cabo, fica reducido a pó pisado, podedes acender, pisado por
perdonade, pisado por todo o mundo, xa acabou. Aí, ao final. Ai, aquí non. Vale. Ai, por favor. Dinde máis. Bueno, vou xa para as conclusións. En fin, que fica pisado completamente e reducido a pó. E isto xa me leva ás conclusións, porque creo que incluso debo de ir mal de tempo. Ben, xa acabo. Aquí, aí estaba. Vale. Está claro que non manexo ben isto. Entón, paso ás conclusións. O vaso dicía que ficaba reducido ao pó, no que ven ser un bo resumo, un bon colofón do desastre que é a súa intervención investigadora e pretendidamente formativa na que Ribeira do Miño. Entón, o que eu apunto, porque é unhas conclusións provisorias, non? Creo que a través da figura do arqueólogo se relativizan algunhas das propostas que naquela altura dos anos 20 reivindicaban a influencia formativa que podía exercer a minoría que detentaba a hexemonía cultural sobre as clases populares, finalmente as depositorias de tradición. En concreto, esta reflexión enmárcase no contexto dos debates estéticos e ideolóxicos que se desenvolven nestes anos e especialmente a que se deu en chamar disputa entre vellos e novos. Otero introduce no seu texto un elemento de reflexión, non totalmente de confrontación, só de reflexión fronte á proposta de Dieste. Así, fronte á convicción que parece que se expresa a través da acción da Fiestra Baldeira, a través da convicción de que as accións levadas adiante por estes sectores intelectuais van a exercer un influxo real na transformación das ideas, dos preconceptos, etc., dos grupos populares, coloca Otero unha sutil matización especialmente significativa dada a posición do propio Otero, que é tamén un activo integrante desa minoría intelectual que naquela altura está a desenvolver un proxecto de construción nacional da Galiza. Lembremos, o arqueólogo expulsado da casa, incomprendido, fica só. Podemos pensar que este efecto soidade ten unha profunda carga simbólica, no sentido de que a Galiza, que o sector que el representa e quere que exista en alianza co pobo, colide no presente cunha outra Galiza mayoritaria onde o saber formal non entra, pois é secundario e o primario está preso do tradicionalismo e da superstición. Claro, isto deixaríaos fora, non? Mas un pouco creo que a proposta que está no arqueólogo é algo así como que é necesario superar esa contradición e é aí onde compre enmarcar esta reflexión, pois creo que o que achega é que toda a cultura formal científica ten que coñecer en profundidade a raíz tradicional, aínda que a depure. A súa relectura e interpretación, a da cultura tradicional, debe asentar no discurso propio, na evolución interna e non seguir de modo acrítico discursos culturais estereotipados ou vixentes en determinado momento por estar en a moda. Creo que esta é a achega que o arqueólogo incorpora en relación anterior. Disculpas por esta accidentada lectura, que supoño que non foi moi amena, mas se despois coincide, pois fico ao dispor para calquera conversa. Grazas. Fiquei abraiado, realmente abraiado, porque loitando contra os elementos soubeches perfectamente transmitir unha lectura enxeñosa e que eu nunca relacionaría o arqueólogo que xa me chamaba a atención esa aparición con Dieste, coa Fiestra Baldeira, pero agora vexo todo claro, eh? Sí. Ai. E moi ben, aí falábamos das vellas crenzas, das historias míticas evocadas pola memoria, e tamén falábamos do crime central da lagarada, non? O feito desa traxedia, non? E entonces, da memoria e o crime pasamos á memoria do crime, ou á memoria dos criminais, ou á memoria das víctimas. Diego Rivadulla Costa vainos presentar a súa comunicación sobre o teatro da memoria, guerra civil e franquismo na dramaturxia galega. Palabras-chave, claro, memoria histórica, guerra civil, franquismo. Cando queiras, Diego. Pois moi agradecido, Miguel, pola presentación e únome tamén ao recoñecemento dos meus colegas cara a organización do Congreso por levar adiante o evento Contra Vento e Marea, non? E ademais un evento que visto o programa, e nisto creo que coincidides tamén con
comigo que marcará un punto de inflexión desde logo nos estudos teatrais en Galiza. E ben, antes de máis, tamén debo advertir de, primeiro, que non vou falar de Otero, e segundo, que o traballo que vou expor, o traballo intitulado, como comentaba Miguel, O Teatro da Memoria, Guerra Civil e Franquismo na Dramaturxia Galega, é unha investigación en proceso, é unha investigación que ainda se atopa en desenvolvemento, co que me limitarei a referir as súas motivacións, as hipóteses de partida e o proceso levado a cabo até o momento, tentando avanzar finalmente, e na medida do posible, algúns resultados ou conclusións que en todo caso serán parciais e provisorias. Ben, e vou alá. Hai pouco máis dun mes, como seguro que coñecen, o xulgado de primeira instancia da Coruña declaraba o Pazo de Meirás propiedade do Estado e ordenaba á familia Franco a súa devolución, na que era, segundo varios medios, a maior sentenza contra o franquismo da democracia. A celebración deste xuízo, como é por todos coñecido, poñía punto e final a unha loita que, encabezada pola Xunta pro Devolución do Pazo, un grupo impulsado pola Deputación Coruñesa, que se adheriron rapidamente tanto o Concello da Coruña como outros, e a Universidade tamén da cidade, aproximadamente ao longo dos 3 últimos anos viñera ocupando un espazo considerável nos medios de comunicación e en xeral no debate público galego. Ben, neste contexto, no marco das accións desenvolvidas para a recuperación do Pazo de Meirás como propiedade pública, o 4 de decembro de 2018 celebrábase unha gala artístico reivindicativa no Teatro Colón da Coruña. Aquel espectáculo, intitulado Meirás por un Pazo Público, impulsado pola Deputación e dirixido polo director e actor Artur Trillo, contou coa participación de algunhas actrices, actores e humoristas principais da escena galega. Cito aquí a Kiko Cadaval, por exemplo, a César Goldi, a Paula Carballeira, a Xulio Abonjo e as compañías Ibuprofeno Teatro, Chévere ou Talía Teatro. O obxectivo era conmemorar o 80 aniversario da cesión da propiedade a Franco a través da rememoración satírica en escena daquele episodio histórico sucedido no ano 38. En palabras da vicepresidenta da Diputación da Coruña naquela altura, Goretti San Martín, o evento artístico constituía un paso máis no camiño da recuperación do inmoble como ben público. E contaba, por tanto, cunha vontade explícita de intervención social e política. En relación con isto, participaba directamente da recuperación da memoria histórica da Guerra Civil e da ditadura franquista en Galiza, ao encenar, se ven dunha perspectiva humorística, feitos esquecidos ou descoñecidos por ocultados, falseados ou terxiversados para a maior parte da sociedade galega actual. Pois ben, este feito, unido á circunstancia de que naquel momento eu me encontraba realizando unha tese de doutoramento sobre a narrativa galega da memoria producida no período 2000-2015, suscitou en min a pregunta e consecuente interese sobre a medida en que o teatro galego tería participado do fenómeno memorialista que ven ocupando, como xa sabedes, unha posición central na esfera pública galega durante os últimos 20 anos. Abro aquí unha breve paréntese para lembrar de forma moi sintética, por se tratar de algo por todos coñecido, que isto non foi sempre así, como teñen analizado numerosos especialistas na materia, tanto en Galiza como no conxunto do Estado español, o enfrontamento co pasado traumático de 1936, do golpe de Estado, do xenocidio franquista e dos 40 anos de ditadura viuse truncado polo Pacto de Reconciliación da Transición. Se ben durante os anos 80 e 90 si houbo algunhas iniciativas de recuperación da memoria histórica, foi nas 2 últimas décadas cando xurdiu un amplo interese colectivo por coñecer ese pasado, ao tempo que emerxía un movimento cívico memorialista que reclamaba xustiza, verdade e reparación para as vítimas do franquismo. Neste contexto de rememoración en que debemos situar a loita pola recuperación do Pazo de Meirás. E, neste contexto, ademais, compre sinalar e incidir nisto, as iniciativas sociais e culturais teñen predominado con frecuencia sobre as políticas de memoria institucionais, tornándose as primeiras en medios fundamentais para a configuración da memoria cultural galega da Guerra Civil e a ditadura, en termos de especialista Astrid Erl. Retomando o fío, embora a crítica parece apuntar que a guerra e o franquismo non teñen sido un tema hexemónico na escena galega, como constataba Inma López Silva nun traballo do ano 2006, afirmando que, cito, as necesidades do teatro galego actual e as súas condicións de recepción levan as súas escollas temáticas por outros vieiros, pecho cita, parecía evidente, esta era a miña hipótese, que a contribución da nosa dramaturxia á recuperación da memoria histórica non podía comezar coa aludida performance de Meirás.
Cumpría, pois, botar a vista atrás e investigar en que medida o teatro galego tería abordado desde a transición, é dicir, desde o comezo de facto da democracia, episodios traumáticos relacionados coa sublevación militar que puxera fin á República, a consecuente represión franquista, en xeral cos 40 anos de ditadura sufridos no noso país. En consecuencia, estudar tamén en que medida esta dramaturxia se tería incorporado e tería contribuído en diálogo con outros discursos tanto literarios como audiovisuais, sociais ou políticos ao fenómeno público en torno da recuperación, xestión e enfrontamento co pasado recente que ten lugar, como veño comentando, en Galiza desde o comezo do século XXI. Este foi, por tanto, o punto de partida dunha investigación que contou na súa primeira fase co financiamento dunha das bolsas de investigación da Deputación da Coruña do ano 2019 e para que establecín dous obxectivos principais. En primeiro lugar, o rescate desta produción teatral memorialística até o momento desatendida pola crítica, o que se materializou en localizar e reunir todos os exemplos de teatro galego sobre a Segunda República, a guerra e a ditadura, ben como sobre a súa memoria e a súa influenza no presente democrático. En segundo lugar, analizar o funcionamento dos textos e espectáculos teatrais como medios de memoria colectiva en Galiza a través do estudo da dimensión literaria e extraliteraria dos mesmos, valéndome fundamentalmente das ferramentas metodolóxicas proporcionadas polos denominados Cultural Memory Studies. Ben, e voume xa a sintetizar brevísimamente o proceso para lograr os obxectivos expostos partindo dun levantamento bibliográfico completo que me permitise establecer o corpus. Este proceso foi realizado a través de diversas fontes bibliográficas, dos catálogos de diferentes editoras galegas en activo durante o período de produción estudado, que, como comentei xa, foi desde a transición ata a inmediata actualidade, ata o ano 2020, ben como a través dos informes de literatura elaborados polo Centro de Investigación Ramón Piñeiro e que no caso do teatro recollen anualmente, para alén de todas as obras editadas, todas as representadas, tanto por compañías profesionais canto polas amadoras. Para a procura exhaustiva dos espectáculos memorialistas producidos en Galiza, a partir dos textos publicados ou non, acudín ademais ao Centro de Documentación da ELGA, ao Centro de Documentación Teatral do INAEM, e consultei, por exemplo, o Boletín e Escena, editado pola GADIC entre maio de 2006 e decembro de 2011, ben como a sección histórica coa que contan as páxinas web tanto do Centro Dramático Galego como de outras compañías como Sarabela Teatro, Teatro do Noroeste ou Talía Teatro. O proceso de selección e fixación do corpus, moito máis amplo do inicialmente esperado, foi sucedido da lectura e exame crítico pormenorizado das obras seleccionadas, ben como dunha procura de bibliografía secundaria. Para alén de recompilar, neste sentido, no que se refira á bibliografía secundaria, para alén de recompilar toda a bibliografía crítica sobre cada un dos dramas da memoria obxecto de estudo, era a miña intención realizar un exhaustivo traballo de arquivo coa intención de procurar o material existente sobre as representacións dos mesmos, desde cartéis promocionais e programas de man até fotografías das representacións e referencias en prensa. Dadas as circunstancias excepcionais vividas ao longo destes meses, esta parte viuse necesariamente reducida polo momento aos recursos dispoñíveis na rede, fundamentalmente os fondos digitalizados do Arquivo Teatral Francisco Pillado Maior da Universidade da Coruña, o xa mencionado Centro de Documentación Teatral do INAEM e as páxinas web das propias compañías que en moitas ocasións funcionan como verdadeiros repositorios deste tipo de material complementar. Ao traballo de recuperación, selección e organización deste material de arquivo seguiu a creación dun catálogo, polo momento provisorio, de teatro da memoria, a través da realización de fichas específicas para cada un dos títulos do corpus e aliás da incorporación do material digitalizado correspondente. Dado que a información dispoñible sobre as versións escénicas e representacións en algúns casos inexistente, a miña intención é completar o proceso de documentación a través do establecemento de contactos ou a realización de entrevistas con especial... A miña exposición, pois, obviamente, é produto das miñas circunstancias, agora mesmo. Mais o texto non é só meu, e tamén do meu compañero Freixeiro Mato, que por motivos persoais non pode estar hoxe aquí. Entón, as culpas de exposición son miñas, mas se houber algún mérito sobre o texto, é partillado. Obrigado. Está publicado, tamén dicir, na página web, na súa totalidade, a comunicación de Freixeiro e de Sánchez. Bueno, pois levantamos a sesión. Moitas grazas pola vosa presencia.